en auga, ventaba en todos los ventos, ensarnificada toda, a caminar non me atrevo, que mucho fita por fita me espera naquel penelo. Mas acordeime da Virxe que sempre comigo teve, rescollo unha Ave María e cobrando novo alento, como os páxaros do mar e nadando paso o regueiro. Corro enriba do valado, brinco embaixo do portelo, e dende ali berro estonces con cantas forzas eu teño. Non se teño medo, moucho, non se teño medo.